A provincia de Pontevedra é a túa meta, o teu destino. Este é o lema co que a Deputación presentou en Fitur unha campaña centrada por primeira vez no deporte. Unha proposta que presenta os 61 concellos da provincia como auténticos polideportivos ao aire libre. Somos a provincia do deporte e non só porque Pontevedra toda ela é un polideportivo ao aire libre, onde o deporte é esa palanca da desestacionalización, esa alianza que ten o deporte ca sostenibilidade, ca calidade, ca internacionalización. Deporte pensado tanto para afeccionados como profesionais que poden gozar de calquera actividade física. Deporte non pensado para os deportistas de alto nivel, que tamén, senón para esos entusiastas do deporte que queren practicar ou descubrir algunha disciplina deportiva nun oasis que son os 61 concellos das Rías Baixas os 365 días do ano. Deporte que pode practicarse nas infraestructuras de calquera dos concellos da provincia, pero tamén conectando coa contorna, en contacto coa natureza, a montaña ou o mar, porque, conclúe o presidente, témolo todo. Rías Baixas o é todo. Temos playa, montaña, interior, costa, islas, temos auga, dulce, salada, termal, temos gastronomía, temos viño, temos alta cultura que ven da man da Bienal ou mesmo da banda sonora do verán que son os Rías Baixas Fest, témolo todo. É por iso que, claro, con estos elementos combinados con un deporte que onde podemos salir, camiñar, andar en bici, bucear, facer calquera cousa en calquer punto da provincia, pois o convirte en Pontevedra nas Rías Baixas en algo único. A Deputación de Pontevedra volveu a apostar por unha campaña rompedora afastándose da promoción máis clásica do destino Rías Baixas, unha fórmula que volveu funcionar como o ano pasado cando a campaña se centrara no interior da provincia. Está funcionando, os datos así o avalan eses casi 70 millóns de impactos que tivemos na campaña do ano pasado, o avalan tamén os datos, porque falamos que o ano 25, que foi da internacionalización do destino Rías Baixas, onde houbo épocas do ano onde os visitantes estranxeiros estaban ao mesmo nivel que os visitantes nacionais. E iso pois é froito do traballo que facemos, pois neste caso as administracións e logo o sector. O acto da Deputación de Pontevedra en Fitur asistiu tamén o presidente da Xunta, Alfonso Rueda.